Procedo a dar lectura á proposta de acordo, que é a seguinte. Primeiro, quedar decatado do expediente número 43/2026, así como de cantos informes e documentos obran no mesmo, e en particular do informe de intervención número 2025-3, informe justificativo do órgano xestor, informe de reparo número 2026-1 e informe de discrepancias do reparo formulado, documentos asignados con data 14 de xaneiro de 2026. Segundo, convalidar os efectos económicos da omisión da función interventora e, por tanto, continuar coa tramitación do procedimento en relación cos gastos realizados con omisión da función interventora postas de manifesto no informe de intervención número 2026-3 de data 14 de xaneiro de 2026 por importe de 32.869,26 euros á vista de que se trata de actuacións con omisión da fiscalización previa exixible, tendo en conta que se acreditaron as circunstancias ás que se refire o artículo 28.2, letra E, do Regulamento de Control Interno, que fai necesaria por razóns de economía procesal a revisión dos actos. Os servicios e suministros foron realizados e os prezos facturados responden a prezos de mercado, procedendo a pagar o importe das facturas como indemnización de danos e prexuicios para evitar o enriquecimento inxusto da Administración. Extremo prohibido polo ordenamento xurídico, tal e como queda recollido na xurisprudencia do Tribunal Supremo, entre outras pola sentencia do Tribunal Supremo de 20 de xullo de 2005, ao non ser presumible que o importe da indemnización que levaría aparellada vai a ser inferior ao importe dos citados gastos. Terceiro, resolver a discrepancia, proceder ao levantamento de conformidade co artigo 15.2 do Reglamento de Control Interno do reparo suspensivo de intervención emitido no reparo número 2026-1 de data 14 de xaneiro do 2026 por importe de 38.330,98 euros baseado na omisión de requisitos ou trámites esenciais no expediente de insuficiencia de crédito e, por tanto, continuar coa tramitación do procedimento a tratarse de gastos necesarios para a correcta prestación dos servicios básicos efectivamente realizados e con prezo axustado ao mercado. Todo iso en base ao principio que proíbe o enriquecimento inxusto. Cuarto, non iniciar a revisión do oficio das facturas e gastos mencionados, resolvendo as infraccións do procedimento detectadas e postas de manifesto nos informes da Secretaría de Intervención adxunta citados, aplicando o límite á revisión por resultar contrario aos principios de eficacia, simplicidade, racionalización, axilidade, economía procesual e financeira, de aplicación preceptiva nas administracións públicas. Quinto, aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2026 en virtude do principio de prohibición de enriquecimento inxusto da Administración, autorizando, comprometendo e recoñecendo as obrigas derivadas dos gastos e facturas pendentes de recoñecer de exercicios anteriores con cargo ás aplicacións orzamentarias do orzamento vixente, cuyo importe acumulado é de 71.200,24 euros, e que se corresponde co seguinte detalle, un detalle que creo que todos tiveron a dispor e que non vou ler agora. Sexto, autorizar, dispoñer e recoñecer as obrigacións con cargo ás aplicacións orzamentarias que correspondan ao orzamento vixente do Concello de Meis prorrogado do exercicio 2025 ao exercicio 2026. Sétimo, facultar a señora alcaldesa para que ordene o pago dos gastos e facturas obxeto deste expediente. E oitavo, tramitar o cumprimento deste acordo seguindo os procedimentos e trámites establecidos no ordenamento xurídico vixente, comunicando o mesmo a intervención e a tesourería aos efectos oportunos. Ben, alguna intervención en relación a este punto? Bueno, boas noites. Yo creo que la primera pregunta es clara y evidente. ¿Para qué se hace un orzamento al año? Sí, quere que lle conteste. Bueno, pues se fai un orzamento para ter unha previsión, que se teña unha previsión de gastos e de ingresos. Pero, por exemplo, en este caso, pues durante este ano, a Xunta de Galicia nos concedeu máis horas das que teñamos de servicio de axuda no fogar, supuxo máis gastos e temos unha factura de 37.136 que non estaba contemplado, pero que é un servicio que se prestou porque non se deixou a ninguna familia atrás que tivese recoñecidas horas. ¿Me permites? Sí. Vale. Vamos a ver. Aquí hay facturas, por ejemplo, una del 2024. Del 2024. Cal é a factura de 2024? Pero además de haber una factura del 2024, Cal é a factura de 2024? está aquí. Mira, Non recordo qual é ese momento. ¿dónde está? ¿Dónde está? Además de gastos
que son corrientes. Es decir, aquí, en este listado, tenemos subcontratas. Perdón, non me dixo cal é a factura. No, pero perdón un segundo. Ahora la busco. Vale. Porque lo importante no es si me confundí yo en si hay una factura del 2024. Non hai. No. La realidad que tenemos aquí, ¿cuál es? Que a mes de febrero el interventor ya lleva más de 40 informes. Y aquí hay dos cuestiones muy importantes. Una, que tiene que quedar claro además, porque nosotros no estamos diciendo que no se le pague a la gente. Nosotros lo que estamos diciendo es que se está gastando por encima del presupuesto que se tiene contemplado en el año. Y no hay una previsión desde hace por lo menos 2 o 3 años. Pues, lo que pasa es que es el número de factura, no el año. Claro, Me parece. é que hai que mirar 2024 ben barra... os números, porque No, pero... non hai ni unha sola No, factura. perdona. Pero vamos a ver. La gestión de residuos no es una subcontrata. La gestión de residuos. Sí. O sea, esto ¿A qué no te es refieres? mensualmente. No se tiene que pagar mensualmente a una empresa. Sí, mensualmente. Vale. Efectivamente. Entonces, tú cuando haces un presupuesto tienes que tener una previsión. Sí. ¿No? Entonces, tú prevés en el año el total que tiene que llevar esa partida, ¿sí o no? Sí, claro. Vale. Entonces, ¿por qué a febrero casi de este año tenemos concretamente de algo que es anual y que se tiene que pagar mensualmente 2 o 3 facturas? En febrero del 26. Pero es que no solo es esto, porque yo ya no hablo incluso ni siquiera de imprevistos. Estoy hablando de gasto corriente que se está pagando en el 2026. Y es que además el interventor no solo está diciendo que no hay dinero en esas partidas, es que además está diciendo que muchas de estas cuestiones que se están pagando se están haciendo sin un expediente previo. Sin un expediente previo. Y estamos hablando, en este caso, de más de 70.000 euros. Y es que estamos así año tras año. ¿Para qué hacemos un presupuesto? Vale, a resposta é a seguinte. Bueno, creo que este ano o recoñecemento non é nin a cuarta parte dos anos anteriores, eso vostede non o dice. Co cual este Concello fixo un exercicio de contención moi importante. En segundo lugar, o interventor ten que reparar ou ten que analizar cada unha das facturas. En este caso, hai dúas facturas que son as máis importantes. Unha é a do SAF, que xa lle expliquei cal é o motivo, Sí. que tivemos máis horas para pagarlle. Non lle dixen que fora a culpa da Xunta. Sempre. Que sería que tamén se digo que sí, porque o acordo que se chegou outro día a Cafegam, o que fixo a Xunta é recoñecer que non está pagando o que nos corresponde. E ainda, non me interrumpa. E a outra factura sobre a que non existe contrato, creo que todos os deste pleno sabemos, que é a segunda máis importante, Ana Naya García, que é o contrato da escola infantil, que o estamos ahora en proceso de licitación. Le vuelvo a preguntar. ¿Usted está haciendo un presupuesto y se ciña su presupuesto, sí o no? Sí, me ciño a ese presupuesto, pero si parece... Me deixa explicarme, no me deixa explicar, por favor. Por favor. A ver, vamos Non a relajar un mienta. pouco. Me deixa explicar, vou explicar unha cousa. Mira, o que é xestionar mal é o que fan uns concellos do lado que a mes de diciembre ou noviembre firman un recoñecemento de 800.000 euros para pagar facturas do 24. Non. As do 24 as temos pagadas. E vostede parouse a pensar que o 80% destas facturas que van aquí son facturas do mes de decembro que nos pasan agora en enero e que os temos que levar a recoñecemento. Vostede preguntou se tivemos aforro no ano 2025. A resposta é sí. Tivemos aforro porque fixemos un ejercicio, pero se unha factura entra no 2026, hai que pagalo con cargo. Non é así. Bueno, non será o que vostede dice, pero legalmente é así. No, Se unha non é factura así. entra o 1 No. de xaneiro de 2026, hai que levala a un recoñecemento extrajudicial de crédito, inda que houvese cartos na partida no ano 2025. Podo falar Porque agora. estas facturas, ou as que están levando a recoñecemento, a maior parte delas son facturas que entraron en xaneiro e van a recoñecemento. Non é E algunhas certo. delas, moi poucas, pois que non o tempo a tramitar a 31 de diciembre ou a 30 de diciembre o pago. Pero non é porque en algunha delas pode ser que unha partida concreta, concretamente a de servizos sociais, non tiña máis cartos. Non podemos pagar esa factura porque non tiña cartos. Pero o resto, a maior parte delas sí que había cartos. E por eso houve un aforro a finales do ano 2000. Xa verá vostede un informe do interventor, xa me recoñecerá aquí neste pleno cando vexa como acabou a conta do ano pasado. Pero que ten que ver a conta? Que ten que ver a Si conta? hai aforro, é que No, quedaron cartos, pero vamos a ver. Vostede sabe perfectamente que pode ter cartos nunha conta e non pode gastar máis do que ten posto o presuposto do seu ano. Sí ou non? Efectivamente. Sí ou non? Pero estou dicindo que unha Da partida... igual, vamos a ver, da igual os aforros que teña este Concello. Da igual, porque vostede non os pode gastar. O aforro Teóricamente do ano non os pode gastar. Vostede ten que gastar o que está posto no presuposto anual. Sí ou non?
Repito, sí ou non. Non, porque Como? vamos a ver. Se Como? teño partido orzamentaria na cuenta e non o gasto, eso é aforro deste ano. No. Eran cartos que podía haber gastado no 2025, pero non os gastei porque non me chegou a factura en plazo para Pero poder como pagar. non... Pero vamos a ver, se aquí ten vostede facturas de novembro e de decembro, non só de decembro. Bueno, pues algunhas Pero delas vamos a son de ver. decembro, pero que me chegan en enero. Pero non as escoit, podo non pagar en tergiverse, diciembre. vamos a ver, non tergiverses los datos, Marta, por favor. No tergiverses los datos, porque tú sabes perfectamente que, por ejemplo, te puede llegar la factura de la luz Sí. de diciembre en enero Sí. y tú tienes que tener contemplado en el presupuesto de ese año esa factura. Vostede non ten idea do que está ¿Cómo? falando. Perdón. Sinceramente, ¿Cómo? Perdón. Sinceramente, ¿Cómo? Perdón. non ten idea ¿Cómo? do que Perdón. está falando. Unha factura Vamos que a ver. entra en xaneiro. No, da perdón. igual que hubiese No, cartos, non a podo perdón. pagar. Usted non ten tiene nin que... idea No, do que está sí, falando. tengo... E Yo vostede está gestiono dando dinero unha imaxe público, totalmente... No, non ten nin idea. Gestiono dinero público Sí, bueno. anualmente y no hay un año, no hay... Pues usted lo gestiona Perdón, de una forma distinta. No, perdón, no. Yo gestiono dinero público y no hay ni un año que yo de negativo. Ni un año, ¿eh? ¿Por qué? Porque me ciño el presupuesto que tengo. Hombre, no se compara. Es decir, que tú no tienes presupuesto y tú sigues gastando. Tú sigues gastando, ¿no? O sea, podemos seguir gastando. O sea, entonces, ¿para qué hacemos un presupuesto? Si nunca vamos a hacer el presupuesto real. Jamás. No hagamos un presupuesto. Gasten ustedes lo que consideren. Y ya está. ¿Quieren gastar ahorros? Pues gasten ahorros. ¿Tienen que gastar más? Gasten más. Pero entonces no hagan un ejercicio de responsabilidad que es cuando uno hace un presupuesto, se compromete legalmente y ante los ciudadanos a seguir los parámetros de ese presupuesto. Otra cosa es que haya una urgencia, haya una catástrofe, lo que haya, ¿vale? Lo que haya. Pero estamos hablando de gasto corriente, muchas de las facturas. Y estamos en enero. Y además es que no es solo el gasto, es que el propio interventor les está diciendo que no hacen expedientes, que gastan para adelante y se acabó. Es que no hacen ni un expediente, ni uno. Y es más, en esto que vamos a aprobar hoy, o que vais a aprobar vosotros, que tenéis mayoría absoluta, es que el propio interventor, la propia intervención está diciendo que tienen que revisar las facturas una por una y vosotros estáis diciendo que no. Que no. Que como están gastadas, están formadas por supuestamente el jefe de servicio, las dais como válidas. Muy bien, perfecto. Gastemos lo que no tenemos. Y repito, para el año que sigue usted haciendo el presupuesto, no lo haga. No lo haga. Directamente hagan lo que quieran. Pero no me pueden decir que están haciendo las cosas bien, porque no las están haciendo bien, porque el propio interventor le está poniendo continuamente reparos. No solo por gastar dinero que no tienen en esa partida, sino porque no están haciendo ni abriendo expedientes de absolutamente nada. Nada. Entonces, eso no es gestionar un presupuesto. Es ir a salto de mata. Porque si no, el interventor no diría nada, no lo está diciendo el PP. Es que lo está poniendo por escrito, por activa y por pasiva, un interventor, repito. Estamos a finales de enero y llevamos casi o más de 40 expedientes del interventor. En enero a finales. Ben, volvo a reiterar, se unha factura chega en xaneiro do ano 2026, hai que pagala con cargo a un recoñecemento extrajudicial, inda que houvese cartos na partida, como moitas delas, en diciembre. Non sei os cartos que xestiona vostede. Os que xestiono eu, polos cuales me votaron, porque eu estou aquí porque votaron, non é que nadie me meteu aquí, me votaron, son así. E pode yo preguntar... Perdón. Mire, no vamos a entrar. No, le pido que me pida disculpas por lo que acaba de decir. Por lo que acaba de decir. Escoita o que acaba de decir. Escoita o que acaba de decir. Insisto, no, repito. Que me volva... Estou dicindo... No, perdón, me acaba de faltar o respeto a min. Me acaba de faltar o respeto a min. No, perdón. Me acaba de faltar o respeto. Perdón, que acaba de decir vostede. Que acaba de decir vostede? Que acaba de decir vostede sobre a miña persoa? No, sobre a miña persoa. Ahora mismo, sobre a miña persoa. Sí. Eu gestiono os contos polos cuales me votaron. O pleno queda grabado. Bueno, pues E lle vou pedir que diga públicamente Sí. o que dixo Perfecto. e que me pida disculpas. Non lle vou a pedir Sí, disculpas pero porque yo pedirei para nada, públicamente. ¿Cómo que no? Que a mí me puxeron a dedo. Me vou dicindo vostede. Sí. Vostede acaba de... No, perdón. Vostede... E a min, estar aquí na oposición e estos concejales tamén foron os votos, vale?
Entonces, eu non estou entrando no plano persoal Para e nada. profesional Para nada, da súa vida. Para nada. Vale? Da súa vida. Entonces, por favor, lle pido que vostede, no plano persoal meu, tampouco entre. Vale? Non entrei para nada No, plano persoal, sí, ni é a sabe miña perfectamente o intención. que acaba de facer. Pois vostede verá. Vostede sabe perfectamente o que acaba de facer, Bien, Vale? podo acabar o E meu eu argumento? nunca lle faltei a vostede como persoa. Me está interrumpindo No, constantemente no, neste pleno. como persoa nunca lle faltei o respeto, Tampouco é vostede. Jamais. Acaba de faltarme. Bueno, pues, si vostede se sentiu aludida ou ofendida, sinto, de verdad, porque non foi a miña intención. Para nada. E o que sí que vostede me está faltando o respeto cada vez que me interrumpe que eu quero falar. E eu penso dar o meu argumento co que estaba dicindo. E volvo a retomar. Primeiro, digo, se unha factura, e vostede mentiu aí utilizando o micrófono, se unha factura entra no mes de xaneiro, inda que sexa de decembro, ten que ir a un recoñecemento extrajudicial de crédito, senón vostede pode preguntar ao interventor cando saia. Vale? Non se pode pagar en xaneiro unha factura con cargo ao presuposto do 25 porque se cerra o día 31 de diciembre, ese orzamento. Entonces, non podo pagar ainda que houvese cartos na partida orzamentaria. Recoñezo que en esta relación de facturas hai algunha partida na que non hai cartos, como na de servicios sociais, que non hai algún contrato como da escola infantil, pero na súa maior parte todas estas facturas son de traballos que efectivamente se realizaron no mes de noviembre ou de diciembre do ano 25 e que se presentaron en xaneiro do 26, polo cual teñen que ir a un recoñecemento extrajudicial de crédito. Vostede, entendo que non o fixo con ninguna maldad, pero eso é falso que acaba de decir. Vale, e outra cousa máis, vostede dixo que vamos a aprobar porque temos maioría absoluta, efectivamente, temos maioría absoluta. E ben van os veciños, porque cando non a tiñamos, vostedes sí que votaron en contra de non pagar os veciños. Recorde o que pasou no ano 2023. Me permite, verdad? Sí, claro. Gracias. Vostede utiliza a demagoxia sempre cando non ten argumentos, para rebatir o que o contrario está dicindo, non só no di ben, sino que incluso lle falta a persoa que está enfrente. Vale? Pero lle falta, repito, a nivel personal, que é o peor que pode pasar. Vale? Eso é o peor que pode pasar. Pero lle repito outra vez, para que fai vostede un orzamento? Para que? Si non hai un ano que nos ciñamos ao presupuesto anual. Ni uno. Y no me sirve. Es que la gente no es tonta. Y si quiere ver este cuadro de Excel, suma perfectamente y no es solo lo del SAF o lo de la escuela. Es que es un montón de cosas. Que son 70 y pico mil euros. Que hay partidas y, digamos que contratos o facturas que tienen que estar contempladas en el presupuesto del año. Incluso el combustible. Que hay una factura aquí de casi 2.000 euros de combustible. ¿Pero qué me está contando? Pero vamos a ver, ¿tiene que tener usted una partida donde ponga el gasto o el consumo de combustible previsible al año? ¿Sí o no? Sí. Y lo que no puedes es pasarte. No decir, no, yo lo hago igual, ya lo pagaré. No, es que legalmente usted tiene una responsabilidad pública, lo mismo que yo la puedo tener en la oposición o en mi trabajo. Entonces, si usted aprueba un presupuesto, repito, con mayoría absoluta suya, suyo es su presupuesto, el suyo y no es el nuestro, porque no están gobernando con un presupuesto del PP anterior, son los suyos. Usted tiene que hacerse responsable del presupuesto que está presentando. Usted. Y cada año hace lo mismo. Exactamente lo mismo. Todos los años que lleva gobernando está gastando más de lo que tiene puesto en el presupuesto. Y lo digo por activa y por pasiva. Y no lo digo yo. Los números están ahí. Y es que además es continuo. Porque te puede pasar un año. A cualquiera le puede pasar un año. Pero es que son 3 años seguidos haciendo exactamente lo mismo. Es decir, no hay una previsión. Entonces, vuelvo a repetir, no hagamos un presupuesto para el año que viene, gasten ustedes lo que quieran, punto, pelota, y así ya nos tenemos discutiendo. Ustedes tienen un dinero y lo gastan en lo que quieren. Ya está. Perfecto. Desta relación de 71.200 euros, 53.000 son esas dúas facturas. O sea que, bueno, eu creo que
Vamos a ver, eu creo que se sumamos 37.136 e 15.883 dan 52.000 e pico de euros, que son dúas facturas. O sea, que son 20.000 euros escasos para... Marta, por favor, non me interrumpas, de verdad, creo que te estás echando falar. Creo que te deixe falar de todas as veces que quixetes e me calei. Entonces, ti me estás interrumpindo constantemente. No, yo non te estoy Son insultando. 20.000... Es distinto, Perdón? Es distinto. Que te insulté? Yo non te insulté. Ai, Dios mío. A ver se alguén escoitou un insulto aquí. No, non te preocupes, que despois lo recopilo. Vale, pero lo hablamos privadamente. No, sí, pero creo que Tú non te preocupes, creo que non saleu da miña boca ningún insulto. Lo hablamos Pero está privadamente, grabado, no aquí. Está grabado, perfectamente. Creo que da miña boca non saleu ningún insulto, non suelo insultar a ninguén. E menos aquí en este pleno. Por respeto, pero xa che dixen que se en algún momento te sentiches ofendida polo que dixen, que non foi un insulto, foi unha afirmación ou foi unha palabra que... Unha afirmación. Sí, claro, pero non é un insulto. Eu creo que non dixen aquí unha palabra malsonante en ningún momento, ningún insulto hacia ninguén. En todo caso, vou o que me interesa que este punto do día. Son apenas 20.000 euros de recoñecemento extrajudicial para usar dúas facturas, que digo que efectivamente recoñezo, unha é do SAF por máis horas e outra é da gardería porque non está licitada. O resto son facturas que apenas suman 20.000 euros, que creo que comparado con exercicios anteriores onde había recoñecementos de 300.000, etcétera, porque é moi fácil falar desde a oposición, pero no goberno temos unha previsión. Pero que pasa? Que a mí se me chega que hai que facer unha obra urxente porque entra auga nunha casa, ou porque hai que asfaltar, ou porque hai que levantar unha tubería, volver a colocala, non o vou a facer porque non estou no orzamento. A miña resposta é non. O sea, vou non facer. Vouno a facer. E ainda que non este no presuposto, ainda que teñamos que ter aquí 20 recoñecementos extrajudiciais, eu eso vouno facer. Hoxe mesmo tivemos que levantar unha tubería porque con estas chuvas estaba entrando agua en casa. Iso vai a costar un pastizal. Pois o vou a facer. E tivemos que traer unha empresa para desatescar tubos para que non se inundaran a casa. Vouno facer. E se mañán pasa porque se cai un muro e hai que facer algo urgente que non está previsto, ainda que non este no orzamento, vouno facer. Porque eso está na responsabilidade de gobernar. Na responsabilidade da oposición está vir aquí e dicir isto. E tampouco teríades moito dereito de dicir nada, porque vos non viñestes ao pleno dos orzamentos. Ni siquiera opinaste sobre os orzamentos. O sea, non teríades casi non deberíades ni dicir nada. Porque cando había que decirlo, cando se trataron aquí os orzamentos, e votar en contra e dar argumentos. Vos decidistes estar aí fora facéndovos unha foto. Entonces, pese a eso, podedes ver e está na vosa opción decir o que queirades. Agora, se ti me preguntas, se teño que levar algo a presuposto que me consuma a partida e logo poda quedar unha factura sin parar, porque moitas veces estas facturas non é porque non estuvesen presupostadas, estaban, pero se cargou en esa partida orzamentaria algo que surxeu e que non estaba presupuestado. Pois o vamos a seguir facendo, porque nós o que temos que facer é darlle servicios aos veciños e temos que resolver situacións que a veces non están no orzamento ni se contan, pero sí que hai que darlle solucións. Esa é a función de gobernar. E eu creo que se vostede lle pregunta a calquera concello daqui da zona, decir que temos este recoñecemento, todos estarían dispostos a firmar. Igual que estarían dispostos a firmar o punto número 6, punto número 5, o período medio de pago. A ver cantos concellos teñen un período medio de pago de 1,6 días. Pero, me permite? Sí. Creo que xa podemos ir rematando porque creo que non nos vamos a poñer de acordo porque son visións totalmente distintas de a forma de xestionar diñeiro público. Eu lle expliquei ou lle argumentei que sacando situacións excepcionais non entendo como se está manexando este presuposto. Porque, ademais, o que vostede me está dicindo desas pequenas cousas, hai unhas partidas que se chaman imprevistos. E, se tú un año tienes 3.000 euros puestos en unha partida de imprevistos e resulta que gastaste 6.000, ¿vale? Tendrás que sacar de outra partida. Pero para el año siguiente tienes que contemplar que el año anterior tuviste 6.000 y que a lo mejor los puedes tener. Entonces, en vez de poner en la previsión 3.000, hay que poner 6.000. Eso es lo que estoy hablando yo. Las previsiones no las hay. Y es que además de no haber previsiones, reitero, es que el interventor está diciendo que no estáis haciendo expedientes, que estáis facturando, haciendo lo que tenéis que hacer sin un expediente previo. Y eso es una anomalía de gestión. Sí o sí. Porque no lo digo yo, es que lo está diciendo el interventor. Que cada vez que hacéis una cosa, o la mayor parte de ellas no tienen expediente, y hay que hacerlos con expediente. Y lo estáis haciendo continuamente porque os están haciendo continuamente reparos. Entonces, por eso, nosotros lo que estamos diciendo es, ¿para qué hay un presupuesto? Para nada. Porque al final acabáis gastando donde queréis, como queréis, e incluso saltando por encima lo que os está diciendo el interventor.
Entonces, ¿para qué hai un presupuesto? Para nada. No, repito, non lo tengamos. Ben, para rematar, volvo a reiterar o que xa dixen. A partida de imprevistos está moi ben, pero que cando se está aquí o frote do Concello imprevistos os hai todos os días, a todas as horas, e o gallá, se un día podemos marchar aquí pola porta sin imprevistos, é algo maravilloso. Volvo a reiterar, se vostede me pregunta sinceramente que creo da gestión económica, que é boa, porque con pouco estamos facendo moito. E iso para min é unha boa gestión económica. Ten a palabra o BNA. O BNG, por coherencia, como le vamos facendo dende o ano 2023, vamos a votar en contra. E nos dá moita pena tener que votar en contra. Creo que estamos apoiando todo o que se debe apoiar, fundamentalmente o SAF e o público, pero se están utilizando os recoñecementos extrajudiciais de crédito, nós non vimos a cantidade, ni se está facendo mal, ni ben. O que decimos é que hai unos reparos de intervención bastante graves. E a nós o que non nos gusta son estos criterios ómnibus, donde para pagar a unos veciños que, por suposto, es que llevas toda a razón do mundo, sin mañana, hai que facerlo e punto, e iso hai que pagarlo, pero está desaproveitando para cousas que deberían estar orzamentadas e introducilo nese recoñecemento extrajudicial de crédito. Nós, como unha parte opositora, non nos podemos facer cargo de algo que non somos nós, esa intervención, e esa é a razón pola que o BNG va a votar en contra. Ben, pois procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? En contra? Pasamos ao punto número 4, moción institucional en defensa do Servicio Público Postal presentada polo PSDG-PSOE. Vou a dar lectura, se vos parece, simplemente a parte dispositiva, xa tedes todos a moción. Esta moción se presentou a instancia destas persoas que están aí sentadas no público e outras que non poden estar hoxe, traballadores do Servizo de Correos, que nos puxeron en coñecemento tanto desta alcaldesa como de outros alcaldes da comarca, polo que vin nos medios de comunicación, de deficiencias que teñen no seu traballo, de carencias que fan que o servicio non estea sendo o correcto, o cual xera moitos problemas en función en prol da ciudadanía. Entón, o que se pide nesta moción é o seguinte: instar o Goberno de España, a través dos ministerios competentes, a garantir a sostenibilidade financeira das obrigacións do Servizo Postal Universal e a poñer en marcha os novos servizos de interese económico xeral, aprobados no Parlamento, que permitan a Correos mellorar a prestación dos servizos postais públicos que teñen encomendados a través da normativa postal. 2. Exixir á Sociedade Estatal Correos e Telégrafos S.A. a urxente cobertura da plantilla necesaria para garantir a distribución e entrega da correspondencia 5 días á semana nesta localidade, como establece a Lei Postal. E 3. Adoptar as medidas necesarias para reducir a sobrecarga laboral, mellorar as condicións de traballo e garantir a seguridade e saúde laboral da plantilla de Correos nesta localidade. Este Concello, do resultado desta moción, se compromete a remitir o resultado da votación da mesma á Presidencia do Goberno de España, aos Ministerios de Transportes e Mobilidade Sostible e á Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos e á Sociedade Estatal de Participacións Industriais e aos grupos parlamentarios no Congreso e no Senado, así como tamén ao Goberno de Galicia, co fin de trasladar a urxente necesidade de actuar para preservar o servicio público esencial da nosa localidade. Alguna intervención en relación con este punto? Nada, nos simplemente decir que estamos a favor. Alguna intervención do BNG? O BNG, sí. Vamos a votar a favor, faltaría máis, pero é que aparte queríamos unha denuncia que está facendo pública o BNG en Madrid. E é precisamente o gran peligro que corremos de perder 16 unidades de correos rurais con el novo proxecto que hai do goberno do Estado español. Por lo tanto, xa claro que vamos a apoiar porque creo que o BNG sempre está co público e, además, queremos deixar aquí, en o momento que estades vosotros de Correos, que hai en risco 16 oficinas de Correos en Galiza coa nova lei. Así que faltaría máis claro que estamos a favor e creo que estamos demostrando en Madrid. Pois, sin máis, logo procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 5. Dación de conta, período medio de pago, cuarto trimestre 25, expediente 507-25. Da lectura, por favor. Uso xa disculpe os señores e señoras concelleiros e concelleiras, o período medio de pago a proveedores que alcanza 1,16 días. Punto número 6. Dación de conta, informe de morosidade, cuarto trimestre de 2025, expediente 507-2025. Uso xa dispor dos concelleiros o informe de morosidade anual do cuarto trimestre correspondente ao 2025.
Punto número 7, dación de conta, execución orzamentaria, cuarto trimestre 25, expediente 510/2025. Tamén puxose a dispor dos señores concelleiros a execución trimestral do cuarto trimestre correspondente ao 2025. Punto número 8, posta en coñecemento de resolución da alcaldía. Puxose tamén a dispor dos señores concelleiros as resolucións dictadas da 686 a 798 do 2025 e da número 1 a 11 do 2026. E punto número 9, rogos e preguntas. Ten a palabra a portavoz do PP. No, yo simplemente eso. Veo, no, tampoco es una pregunta, pero bueno, me gustaría. Yo no pude estar el otro día en el tema de la Semana Santa, estaba fuera. Entonces, pues, aunque salió en prensa, me gustaría que públicamente, en este caso en el Pleno, que creo que también es el sitio más adecuado, se nos informara de cómo está, cómo quedó al final la situación. Bueno, pois a situación é que, bueno, como xa sabedes, a Semana Santa desde fai uns anos asume o Concello que asume na súa integridade o custe que supón, menos, bueno, pois a axuda que nos dá a Xunta de Galicia por ser un evento de interés turístico que para a promoción esa axuda. E, bueno, pois o que fixemos é convocar unha xuntanza con, bueno, pois para que acudise todo o mundo, tratamos de mediar, de que se resolvesen discrepancias persoais e, bueno, pois teño que decir que hoxe xa están ensaiando a estas horas e que, bueno, pois que agardamos que todo saia con normalidade. Pese que, bueno, é certo que van con un poquinho de retraso porque, bueno, normal sería que, tendo en conta que este ano a Semana Santa cadra pois antes, que empezaran antes a ensaiar, pero, bueno, debido a estas discrepancias que hubo, non foi posible. Gracias. Alguna pregunta ao negar? Sí, un par de cousiñas. Estos 2 días me estaban chegando bastantes problemas co alumeado. Sí, e xa lle dicen que chamaron ao Concello. Comentei a xente que además o iba a levar a pleno porque creo que é positivo que se fale de aquí de cales son esos problemas porque incluso queda toda a noite e hai bastantes zonas a oscuras. Sí, bueno, temos moitos problemas porque as tormentas estas que hubo a semana pasada, a noite dos xoves para dentro, xoves para dentro, non? Bueno, pois de feito, busqueu aquí un relámpago na calle Avenida Médico Paz, por eso esta calle está ahora mismo, esta rúa está totalmente sin luz, se queimou toda a instalación, de feito tamén hubo un problema moi grave no campo de fútbol do Mosteiro, que, bueno, pois se deu parte ao seguro e estamos tratando de solventalo a maior brevidade, porque supón desplazar os entrenos a outros campos de fútbol do noso concello, e, bueno, pois sí que houve outras zonas que non é que estén abrigadas porque este baixado automático, que algúns casos sí que pasa, pero non deu tempo de realizalo todo, sino porque se queimou. De feito, claro, evidentemente, hai cousas que son fáciles, que sí que se están solventando rápido, pero outras, claro, tamén chovendo, pois non, a meteoroloxía non permite repararlo tan pronto como nas que hai sí que está queimado, que hai que desmontar, que hai que andar con electricidade, e agardamos, pois, a maior brevidade, pois, solventalo. E a segunda é algo que ten que ver precisamente co SAF. Sí. Dende aquí, fai 2 anos, precisamente, aprobamos unha moción para exigir a Xunta e o Estado español, non olvidemos que cando a Xunta paga, xa recibeu os cartos do Estado español. E, bueno, estamos vendo que se acaba de chegar a un acordo pola FEGAM, polas alcaldías do Partido Popular e do Partido Socialista, a pagar 18 euros no ano 2028. Nós estamos facendo absolutamente unos informes, porque non vamos a quedarnos aquí dende o BNG, estamos vendo que a hora ordinaria se está pagando entre 23 e 24 euros. É lógico, a mí personalmente, isto é persoal, non me gustou nada as declaraciones do presidente da FEGAM, me pareceron case ofensivas, de se un concello vai a recoller ese diñeiro. Claro que tes a obriga de recoller ese diñeiro, pero quería saber se dende este concello, aproveitando esa moción, vamos a seguir con unha loita conxunta, o BNG va a seguir facendo onde faga falta, para que se cumpra exclusivamente a lei. E a lei é que se pague o 100%. E por iso esta pregunta, porque representades unha alcaldía do Partido Socialista que votou a favor desta infamia. Moitas grazas. Bueno, pois eu creo que a resposta, creo que do que temos falado aquí, eu estou totalmente a favor. Creo que é unha xustiza que teñamos que poñer solamente un céntimo para pagar o SAF, cando é unha competencia que é impropia, que non nos corresponde. De verdade, e cando digo non é para justificarme, nos afoga literalmente o SAF. Agora, este acordo non é bo, pero sí que é menos malo que o que tiñamos agora. Ao Concello de Meis lle supón que percibamos 83.000 euros máis anuales, que certo é que non é o suficiente, ni nos chega porque pagamos bastante máis, pero sí que é unha pequeniña inxección porque de logo hai que cadrar os orzamentos. É moi fácil dicir que hai que cadrar os orzamentos, pero os orzamentos hai uns gastos e hai uns ingresos. Estamos nun momento no que a xente non está construindo, se está recaudando un pouco menos polo ICIO, hai certas variables que fai para poder cadrar os orzamentos e non ter máis gastos que ingresos. Evidentemente, o ideal
E polo que eu pelexo e polo que creo que temos que loitar é porque se pague o 100% do que nos custa o servizo. Nós estamos pagando a 23 euros a hora e a 23 é o que nos teñían que estar pagando. Que outro día, cando sei que vamos a percibir estar 83.000 euros máis e para o ano 1 euro máis por hora, bueno, vale, pois é unha excepción, pero non é o suficiente. Nós temos que loitar e pelexar porque nos paguen o 100% do que lle custa este concello e a cada concello os servizos. Falo polo meu, que é o que me importa. Nos, precisamente, esa é a razón. E es que vamos a seguir exigindo o 100% dende o Concello de Meis, vamos a levarlo ao Parlamento, vamos a levarlo a Madrid, xa está todo, o BNG foi os únicos que defendimos o voto en contra, porque creemos que é negativo haber aceptado. Eu recoñezo que agora mesmo os cartos parece... Pero que facemos coas traballadoras? En este caso falo en femenino porque estamos falando de un servicio que está casi feminizado. Como van esas traballadoras a conseguir un contrato mellor cando os concellos siguen asfixiados? É moi difícil subirles. Por iso me refiro que nos parece absolutamente esencial, de acordo, eu sería o primeiro en recoller porque é o meu concello e sería algo que non me queda máis remedio que recoller ese diñeiro, pero non son migases e non son a solución. Porque es que estamos falando de ilegalidade. E nada máis porque xa me estou repetindo moitas Sí, veces. e ogallá, pois, foramos todos da man, non só para reclamar isto, sino tamén para reclamar o que nos costa aos concellos as escolas infantiles, porque a este concello lle costa 180 e pico mil euros anuales das escolas infantiles. Bueno, eu a veces estou pensando en poñer ali un cartel que coste pouco para non gastar moito, que diga o concello paga isto, porque mellor a xente pensa que o paga a gratuidade das escolas infantiles. Non, o pagamos nós, 184.000 euros e pico cada ano. Sí, sí, claro, claro, que non solamente o SAF, sino que o SAF e a escola infantil que nos afadan a todos os concellos. Eu creo que habría que pelexar e loitar todos os concellos unidos con independencia do color político para conseguir, porque, bueno, outro día, bueno, que coincideu cando saleu esta nova que estaba en Madrid, eu vin alcaldes de todo o color político, do PP, do BNG, que decían, bueno, bien, a elección nos ven ben, pero seguimos estando afogados, porque todos teñen problemas a final de ano para poder afrontar todas as facturas, e maiormente os que somos rurais, que temos unha poboación máis envellecida e, por tanto, gastamos máis en este servicio. Pois se non hai máis algo que se pregunta, levantamos a sesión. Gracias.